A veciñanza de Caldas non dá ningún paso atrás na súa loita contra o estudo da variante oeste. A semana pasada entregaban na subdelegación do Goberno en Pontevedra unhas 4.700 alegacións. Agora fixan unha nova data no calendario, unha gran manifestación que se celebrará o vindeiro sábado 29 de novembro. Nós creemos que esta manifestación é máis ben contra unha administración que de forma fría e sin ternos en conta desde un despacho quere terminar cunha forma de vida que é a forma de vida do rural. Por iso que eu creo que todos estamos afectados, non só os veciños aos que nos pode levar unha finca ou unha casa. Isto afectanos a todos, porque hoxe somos o Concello de Caldas, pero noutro momento pode ser outro concello. A marcha sairá ás 12 do mediodía dende a explanada do Hotel Sena e rematará na Praza das Palmeiras coa lectura dun manifesto. Unha convocatoria coa que as plataformas veciñais queren demostrar a oposición generalizada ao trazado da variante que plantexa o Ministerio de Transportes, no que inclúe a construción dun acceso ao porto de Vilagarcía. Nós o único que reivindicamos é o noso dereito a poder seguir vivindo dignamente na nosa parroquia, no noso entorno, e que non veñan alguén desde un despacho que non se dignou a vir a falar con nós e a preguntarnos cales eran os daños que se nos causaban. Non estamos dispostos a deixar pasar isto. Durante a presentación da manifestación, as plataformas amosaron o seu malestar polo trato recibido por parte do enxeñeiro de carreteras que debe responder ás súas alegacións e advirten están dispostos a chegar onde sexa necesario para frear esta variante. E proba clara de que a Administración non nos ten en conta, e xa non é só que non nos teña en conta, senón que podemos decir que prácticamente nos despreza cando o propio enxeñero que firma o estudo calificounos como granos no cu. Literalmente, díxonolo na nosa cara, que éramos granos no cu. Nos entendemos por qué? Pois por defender os nosos dereitos e por ir en contra do seu estudo. Caldas non quere este estudo tal como está diseñado e que nos vamos a opoñer hasta o final, hasta as últimas consecuencias. Co obxectivo de facilitar a participación na movilización, a organización porá a disposición da veciñanza un servizo gratuito de autobuses que percorrerán todas as parroquias de Caldas.